Que tal, como estamos? Seguimos en Hoy por Hoy Lugo. Hoxe, mércores, recuperándonos deste martes de entroido que nos deixou a todos e a todas completamente baldadas. Pero hai que volver ás aulas, hai que volver ás clases, hai que retomar o ritmo. Xa valeu onte de impás. E tamén na UNED de Lugo, pois saben o que celebrar o entroido e volver a coller ritmo. Hoxe, Alejandro Rodríguez, Ana Traseira, que tal, como estamos? Moi bo día, moi ben. Hola, Sara, moi boas. Ana, de que nos disfrazásmos onte? A ver, contame. Pois eu non son nada entroideira, teño que confesar que son un desastre para o entroido. Non me esperaba eso de ti, non me pega, a verdade que non. Pégache ir nunha comparsa, pégache... Sí, a verdade que sí, a verdade que sí. En fin, vamos a repasar un pouco a actualidade, porque despois do parón, despois do festivo, retómase o ritmo normal. Tivemos unha semana un poquinho máis curta, e agora mesmo en que punto nos atopamos no meramente, digamos, estudiantil na UNED de Lugo, Ana? Pois estamos iniciando o segundo semestre, entonces xa estamos a tope coas asignaturas do segundo semestre, coas materias, comezando as aulas e xa todo o mundo pois empezando a estudar para os exámenes de maio e xuño. Fixemos os exames, que, bueno, as probas presenciais pois sempre nos dan moitísimo que facer, pero pois tamén parte da rigurosidade e da calidade que ten a nosa universidade. Como ben sabedes, pois desplázanse dous profesores da sede central, tres profesores da sede central ou profesoras, e, bueno, pois aí encargámonos de facer máis de 1000 exames. Carai, que se di rápido, sí, 1000 exames. E ademais, bueno, atendendo a casuísticas moi diversas, persoas con necesidades educativas. Desta vez, pois ata tivemos un bebé examinándose casi. Que me dices? Bueno, intentamos conciliar na medida do posible. Entonces, unha nai que non tiña onde deixar o seu bebé, pois ao final acabouse examinando co bebé. Bueno, vale, cousas que pasan, quero dicir. Sí. Así é a vida, non? Sí. E a UNED, ademais, abrir esas portas a todo tipo de necesidades, pois de ter que estar co seu cativo ata persoas con problemas de visión, sí, a persoas con diferentes capacidades, etcétera, non? Sí, temos unha universidade pois moi inclusiva, aínda aí estamos tratando de mellorar, pero, bueno, pois facemos exámenes con letras moi grandes, facemos exames para persoas que non ven, bueno, pois teñen un apoio que lles vai dictando o examen ou falan con unha computadora, con un ordenador. Temos exames tamén que están adaptados a tempo, a espacio, pois xente que o fai en tipo test porque non pode escribir, ou xente que o fai con ordenador porque non pode escribir a man. O sea, hai de todo tipo de casuísticas. É verdade, bueno, que isto supón un esforzo moi grande por parte da universidade, pero estamos moi contentos e moi contentas de poder facelo. Repasamos un pouco agora o tema da matrícula, porque, claro, moita xente pensará que a matrícula se abre unha vez ao ano, o comezo de curso. Na UNED non é así, non? Non, na UNED agora mesmo pois estamos co segundo prazo de matrícula o segundo cuadrimestre, e, bueno, pois podese matricular a xente nas asignaturas deste segundo semestre. Entonces remata o 11 de marzo, así que todas as persoas que estén pensando en probar como é a UNED, pois eu convidámolas a que se apunten, a que proben. Podense matricular dende unha súa asignatura e sen nota de corte. Ademais, a nosa oferta é moi ampla. Tamén abrimos o prazo de proba libre de acceso para que as persoas que simplemente queiran ir ao examen de curso de acceso para maiores de 25 ou 45 anos, que non queiran facer o curso polo que sexa. E, bueno, e logo, pois, o de sempre, pois, graos, microtítulos, etcétera. E agora, bueno, próximamente, que están todos os maiores super atentos, apertura de matrícula para o segundo semestre da UNED Senior. Remataron estos días as clases e, bueno, pois con unha experiencia fantástica tanto en Historia do Arte como en inglés, e, bueno, pois vamos a repetir estas materias para o segundo cuadrimestre aquí en Lugo. En Sarria, pois tamén plantearemos ou buscaremos asignaturas que lles poidan gustar. Eu creo que van a ser tertulias literarias e inglés novamente, e, bueno, pois en Viveiro tamén temos oferta, en Monforte tamén imos ter oferta, así que con moitísima actividade. Bueno, actividades as que estedes organizando precisamente para o resto da comunidade que non son especificamente necesariamente alumnos ou alumnas. Alex, falamos desas actividades que organizades dende a UNED de Lugo abertas ao público xeneralista. Que podemos atopar estes vindeiros días, das vindeiras semanas precisamente na UNED? Pois sí, efectivamente, para o público interesado, justamente mañán xoves 19 de febreiro empeza
creo que xa mencionáramos nas anteriores visitas aquí aos estudios da Cadena SER, pero empeza ese curso de iniciación a Java, nivel básico, nivel 0, bueno, pois no que se fará unha especie de introducción a programación en Java, impartida polo relator Luis Vázquez López, pois, bueno, un curso breve de 10 horas que ten representación en forma de créditos con 0,5 créditos. Vale, que máis temos? Tamén temos, pois, mira, por exemplo, titular El gato, la magia de un desconocido. E dicir, o gato onde está? Vou chamar a Alex Gato, que veño en segundo de redacción. Que lle pasou ao gato? Vadesmos roubar? Como que? A magia do noso gato, sí, pois nada, pois dende a UNED estamos tamén moi significados coa causa animal. Non pode ser de outra maneira. O gato, que é un animal de compañía, pois cada vez máis recurrente nas nosas casas. Este curso, impartido por María Tello Romero, que é escritora e defensora da causa animal a través da arte e literatura, pois vai intentar explicar e achegarnos dun xeito un poquinho máis divulgativo, pois a figura do gato na casa, non? Desde unha perspectiva histórica, cultural e obviamente científica. A figura do gato, vencellada a ciencia. Cando yo diga, bueno, cando escoite, que se matricule. Claro, que se matricule, todos os martes, dendo 3 de marzo. Dendo 3 de marzo, todos os martes falamos da ciencia a través do gato. Así, tal cual. Cuidado co que se nos pode vir. Tamén vamos falar dese corpo en calma, non? Sí, super importante, non? Pois esta proposta do corpo en calma, pois orientada ao benestar integral, centrada en técnicas de relaxación, conciencia corporal, xestión do estrés, non? Moi importante nos tempos que vivimos da actualidade do instantáneo, pois ser capaces de xestionar ese estrés, esos niveles altos de hormonas corticoides, non? Perdón, de hormonas corticoides, non, de hormonas do cortisol, perdón. Pero vamos ter un gazapo perfecto para esta sección que temos os viernes. Ademais, Ana xa sabe o que é gañalos, xa estás concursando. Eu son top 10. Impartido por Alba Burrundarena, dendo luns 23 de febreiro ao xoves 26, de 6 a 8. E xa para ir rematando, porque hoxe tiñamos que dicir unha cousa. Bueno, para empezar, Ana, noraboa polo éxito que tivo a Mesa Redonda, que organizamos a semana pasada, sobre o Día da Nena da Ciencia. Foi un verdadeiro prazer. Estiveche ti, estivo Cintia, estivo Folgueira, estivo Rosa Romero, estivo aquí a vicerreitora de Tecnoloxía da UNED. Unha auténtica pasada, foi o máis escoitado durante toda esta fin de semana da nosa páxina web. Madre mía, miles de reproduccións. Que alegría, por Dios. Sí, non, que temos máis de 4.000 reproduccións nese converso, o sea, espectacular. Tamén sei que ademais o traballachedes, o anunciachedes, seguides moito nesa liña poñendo en valor, non, dende a UNED. É fundamental. E que o Día da Nena da Ciencia sea pues todos os 3 de marzo, non? Sí. O gato tamén é a gata. Eu creo que é fundamental que temos seguir dándolles referentes aos nenos e as nosas nenas, referentes femininos que son moi descoñecidos. E bueno, pues temos aí a actividade Conéctate a Ciencia, que está colgada na nosa canle de YouTube, tamén se a queren ver, onde participaron pois mulleres importantísimas do mundo da tecnoloxía a nivel nacional e do mundo da física, das matemáticas. E logo tamén pois a conferencia de Lara Neira, a CEO de Nigal, Nova Industria Galega, doutora en Inteligencia Artificial, unha auténtica crack que tamén pois vamos a ter disponible na nosa canle de YouTube. É que ao final todo o que se divulga, eu sempre digo que do que non se fala non existe, entonces de todo o que divulguemos sempre vamos a aprender algo. E de feito vos estades implicados nese proxecto Lugo Naturalmente un pouco nesa filosofía, é dicir, de actuar, de facer, pero tamén de contalo, porque senón parece que se queda aí escondido. Arrancades con podcast, non? Sí, aí estamos, pois divulgando todo o que facemos a través dese podcast de divulgación ambiental, a través de Enlace, o ente latinoamericano de comunicación en español. Tamén facemos newsletters quincenais, eses boletíns informativos sobre UNED, sostibilidade e Axenda 2030, e como non, pois deixámolo todo reflexado pois nas nosas webs, non? Así que animamos a toda a poboación lucense a que visite estas actividades que facemos en lugonaturalmente.com, e como non, pois xa que somos o referente da UNED con esa oficina verde dos centros asociados, pois animamos a que visiten o Observatorio de ODS, de Obxectivos de Desenvolvemento Sostible, diseñado recentemente por nós, polo Centro de Lugo.
E xa para rematar, hoxe quero mandarlle dende aquí un abrazo a Trini, que a pobre está pachucha, tiñanos que acompañar para falar de todo, bueno, de todo que ven sendo matrícula, bueno, profundizar ademais en todo que ven sendo o currículo como tal, non, da UNED, pero temos un pouco pachuchilla, e ti, Ana, dixéchesme Trini non ven, pero vouche dar un exclusivo. Efectivamente, porque exclusiva, Trini está con fiebre. Sí, no, a exclusiva non era eso. Trini, mellórate, por favor, un biquiño moi grande. E bueno, que quero dicir é que, bueno, veño da xuntanza de directores do Campus Noroeste. O ano pasado o Consello do Campus Noroeste fixos aquí en Lugo, este ano foi en Ourense. Ali estivemos co reitor, coa vicerreitora de Innovación e co vicerreitor de Centros e todos os directores e directoras de todo o campus. E ali tivemos a sorte de que nos anunciaran que, por un lado, o próximo curso vaise implantar o novo grau en Intelixencia Artificial na UNED. Raios, inteligencia artificial. Un grau exclusivamente sobre inteligencia artificial. Vamos locos en UNED. Vamos a tope. Porque o ano pasado anunciábamos nestes micrófonos o grau en matemáticas. Sí. E ahora xa estamos anunciando ese grau en inteligencia artificial. Pois sí, levábamos moito tempo desenvolvendo e tratando de buscar acreditación deste grau. Xa está completamente acreditado pola ANECA e nos lo anunciaron outro día que xa se pode implantar para o vindeiro curso. Así que, como non pode ser de outro xeito, UNED de Lugo vai se sumar a esta implantación e estamos super contentos e super contentas de poder anuncialo. Así que, bueno, pues haberá outras novidades tamén, que tamén son moi interesantes, como o incremento de plazas no máster universitario de formación do profesorado, algo moi necesario e moi demandado tamén pola sociedade. E aí tamén vamos a estar. Importante reflexionar sobre o grado de inteligencia artificial. Quero dicir, non lle podemos poñer portas ao campo, eso xo digo, estou cansada de dicilo. Quero dicir, medrar como sociedade de costas os avances, neste caso tecnolóxicos, é imposible, é un erro tremendo. Sí. Pero tamén é un erro deixar que campen as súas anchas pola nosa sociedade sen ningún tipo de coñecemento, de limitacións, etc. Como de importante precisamente formar a xente para que entenda o que pode ser un monstruo que nos coma, Efectivamente, e ademais temos que implementalo na educación, e de eso viña a falar tamén Trini, pero bueno, eso sí que eu deixo para que o conte ela, porque vamos a iniciar un proxecto moi interesante da implementación da inteligencia artificial na formación universitaria, así que iso queda aí para o próximo día que veña Trini. Pero bueno, creo que é fundamental que saibamos de que vai isto, que nos impliquemos, e como no ensino superior, porque incluso se está falando de que é posible que haxa proxectos pues de lei que supriman os TFGs e os TFMs, porque agora pois, é un cambio de paradigma total. Claro, realmente pois a inteligencia artificial xenerativa veu para quedarse, e bueno, aí convido tamén a que escoiten a Lara Neira, a CEO de Nigal, porque realmente pois o que decíamos, non podemos poñerlle portas ao campo, pero temos unha ferramenta moi potente, moi poderosa, que temos que saber empregar. De feito, non pode ser un peligro. Claro, nos estivemos non hai moito pois cos alumnos, o alumnado de bacharelato STEM do IES Ollos Grandes, explicámoslle como usar a inteligencia artificial nos seus proxectos STEM, pero bueno, dun xeito pois razonable, pois racional, e que ao final non estamos facendo un plaxio, simplemente que aproveitemos esta ferramenta para buscar mellor bibliografía, para topar cousas, como un buscador, digamos, perfeccionado de Google, é dicir, que xa tiñamos, pero máis perfeccionado. Agora ben, eu sempre o digo, cando vou por aí polos institutos, polos coles, que damos moitas charlas sobre desinformación e demais. Correcto. Digolle sempre, ChatGPT é unha fonte de información, entón de primeiras ninguén levanta a mão porque di ChatGPT malo dentro del cole, ¿no? E digo, non, ChatGPT é unha fonte de información, pero é unha fonte de información fiable. Leva o apelido fiable, aí xa empezamos a cambiar a cara. Claro, entonces, hai que aprender a usalo. Sí, correcto, totalmente. Hai ferramentas como Perplexity, que a mí me parece moi interesante, que sirven para facer búsquedas bibliográficas super boas e super precisas. E entonces, bueno, pois ao mellor si para redactar mellor algo que non xa temos na cabeza, pois lle podemos dar unha volta a través de ChatGPT, ou, bueno, pero ao final temos que escribir nós, porque si non sabemos o que escribimos. Entonces, bueno, pois ao mellor nos pode mellorar a ortografía, mellorar pois a puntuación, ou redactar ou facernos un resumo de algo, pero claro, fiable non é. Temos que aprender a empregalo e, bueno, pois a beneficiarnos de todas estas ferramentas que poden ser de gran utilidade, pero hai que saber utilizalas. Nos, de feito, temos demostrado que inventa, Home, claro que inventa. O sea, falle unha pregunta, como non lle digas, colle como base información
que beba das fontes pues, do Sí, sí. Ministerio, do INE, do IGE, Correcto. Inventa, Oye, pides legislación e che pon a legislación de Guatemala. Sí, quero dicir, hai que saber, Hai que saber filtrar. Hay que saber qué subferramentas hay dentro de cada chatbot, como por ejemplo decía Perplexity, que ten unha búsqueda que se llama Deep Search para investigación e para ciencia que é magnífica, pero obviamente isto hai que coñecelo e hai que saber empregalo. Pois Alejandro Rodríguez, na traseira directora da UNED en Lugo, moitísimas grazas como sempre por pasaros por estes micrófonos de Radio Lugo da Cadena SER. Pegamos un repaso sempre a toda esa programación que temos na mente no vindeiro mes e falamos e reflexionamos sobre temas tan importantes como a inteligencia artificial. Graciñas. Pois moitas grazas como sempre. Oye, que nos queda unha cousa Sí, que que pasou? aínda A ver. e que estamos programando, aínda non a podemos facer, que Vale. marzo, mes da muller. Ai, 8M, temos que A principios de marzo, pois estaremos contando toda a nosa programación para o mes da Para o muller. 8M. Que non se nos escape, que non se nos escape. No, Ana, fundamental. Alejandro, moitísimas gracias. Un Veña. placer, moitas Saúdos, Ana. grazas.